A razón de que eu traballe en galego é de que a min me educaron en galego, educaronme en galego, co cal non vexo necesidade de cambiar de lingua para traballar. Eu penso que para potenciar o uso do galego na xustiza, primeiro pasa porque de que todos os galegos nos convenzamos de que é unha lingua que pode ter un uso científico, un uso intelectual, que pode ter todos os, todos os registros sociais de utilización. Algunhas palabras xurídicas en galego que inicialmente cando se comezaron a empregar chocaban un pouco, como pode ser efectivamente desafizamento ou algunha palabra así, pero en xeral o problema non é tanto da linguaxe xurídica en galego, sino como a linguaxe xurídica en xeral. A Irmandade Xurídica Galega é, digamos que un grupo de persoas, un colectivo de funcionarios, abogados, xuristas en xeral, xuíces, magistrados interrelacionados co dereito, que digamos que nos reunimos no intento de alguma forma potenciar a normalización da lingua galega na Administración de Xustiza. Os colexios de abogados fixeron un esforzo realmente importante por facer traducións ao galego dos formularios de demandas, de denuncias. Por exemplo, o Colexio de Abogados de Santiago ten un compromiso moi importante coa lingua galega, ao meu entender. Tamén me percatei de que moitos abogados ou moitos profesionais, a raíz de que se normaliza a utilización do galego nos xulgados nos que sirvo, que se animan cada vez máis a presentar demandas ou escritos en galego, é dicir, que digamos que se aumenta o volume de utilización, ou a porcentaxe de utilización do galego nos escritos dos profesionais. As experiencias positivas teño que dicir que son moi subxetivas, no sentido de que un pouco a sensación persoal de percatarme de que a xente está cómoda. Por exemplo, cando exploras nenos que ás veces, como eu levo a investigación de delitos, son vítimas de algún delito, ver como se expresan en galego, ver que iso, que a xente está máis cómoda, non? A mí iso me produce bastante satisfacción e me anima a seguir con compromiso da lingua, non? Cando algo nos desagrada moito, danos noxo. Bebida que toman os maiores. Viño. É necesaria para abrir a porta. Unha chave. Unha chave. Ves como sabe? Dunha vez era un galego que emigrou a Castela a alindar gando e no camiño parou nunha taberna e puxéronlle 2 ovos cocidos de comida que era o único que tiñan. El entrou en conversa co taberneiro e díxolle: o peor de alindar gando en Castela é que, coa calor, o gando mosca e hai que andar sempre a correr. E nisto levanta a vara e marcha correndo como se fora tralo gando. O taberneiro dille: torna para atrás, home, que xa vexo como fan. El dille: non me deixan os tabáns. E marchou, porque non tiña con que pagar. Tempo andando regresou. Aí entón o taberneiro levouno a tribunal e reclamoulle non só os ovos cocidos, senón as xeracións de galiñas que poderían dar. O abogado do noso home chegou tarde ao xuízo e disculpouse dicindo: señor xuíz, disculpe, veño de plantar unhas fabas cocidas. E o xuíz dille: vaiche boa, as fabas cocidas non prenden. E el dixo: señor xuíz, xa ten redactada a sentenza, porque os ovos cocidos tampouco dan galiñas. Este conto é un conto vello e demostra que, a pesar de que durante centos de anos as sentenzas se fixeron en castelán, os diálogos foron en galego. Agora, con magistradas como López Suevos, as sentenzas tamén son en galego. Así que avanzamos. A por